colectivo nace, simplemente os tres éramos compañeiros de curso, de carreira, de Santiago, e, en fin, tiñamos unha preocupación literaria cada un por o seu lado e xuntámonos e por iso se publica o libro. Temos a oportunidade de publicalo a partir da librería Follas Novas, que se convertiu en editora. E de punto de vista da lingua era un momento de grande efervescencia a respecto de que se pretendía facer co idioma, como se pretendía facer co idioma. E entón, nós tiñamos unha aposta, os tres, clara, que nos parecía que era necesario ir a un reintegracionismo do punto de vista da norma que se pretendía para o idioma. E entón aí esa é a explicación de como nace. Entón, as expectativas eran fundamentalmente literarias, ou sea, non eran expectativas lingüísticas. As lingüísticas viñan dadas, xa desde o propio feito de escrever en galego, xa estaban formuladas, pero eran un proxecto literario, non era un proxecto lingüístico, propiamente. Ainda que tivo moita repercusión desde ese punto de vista lingüístico, porque de feito é o primeiro libro onde de forma máis ou menos clara e explícita aparecen certos postulados reintegracionistas. E ha habido anteriormente, na época da guerra, da posguerra, pero eran moi minoritarios, non era así a nivel global, non existían. É a primeira vez que se facía. Fundamentalmente influiu Carballo Calero. O de Lapa, sí, o de Lapa era unha referencia e eu lembro que precisamente nese ano fóramos o grupo dos que éramos estudantes de filoloxía galega e en ese momento fixéramos unha especie de peregrinación a Nadía. Fóramos a ver o mestre Rodríguez Lapa, fóramos todos hasta ali, estivemos na súa casa. En fin, Lapa era unha referencia, non só sobre o punto de vista lingüístico. Lapa era unha referencia para a posición política que tivo Rodríguez Lapa durante toda a súa vida, a súa oposición ao salazarismo, en fin, que era máis que unha posición lingüística. Pero Carballo sí que ten moita influencia. Carballo tiña sido profesor de nós todos, de feito Carballo préstase a facer o prólogo do libro e entón, digamos que Carballo era realmente unha referencia e como seguiu sendo durante moito tempo con posterioridade para todos nós, desde o punto de vista lingüístico fundamentalmente. Non é moito máis Carballo que Lapa. Ben, é que iso é un debate, se existe un espazo literario común a Galicia e Portugal, non? Eu dubido de que se poda falar de un espazo literario común. En aquel momento, desde logo, que dubidábamos que se pudese falar dun espazo literario común en Galicia e Portugal. É un debate que ven de vello, se hai unha autonomía literaria do sistema literario galego, do sistema literario portugués, se cada un ten os seus mecanismos de funcionamento diferenciados, ainda que con relacións. Non podemos esquecer que a literatura galega tivo sempre unha presenza moi forte na literatura portuguesa. Sobre todo nestes últimos anos, décadas, xa estamos falando de décadas, os escritores galegos e o leitor galego tivo sempre, o leitor medio galego tivo sempre unha aproximación grande á literatura portuguesa. E entón, de feito, mesmo libros estranxeiros traducidos chegaronos antes pola vía da traducción portuguesa antes pola vía da traducción española, co cal é interesante.
dicir, no mundo das letras, a min gustábame a literatura, gustábame a leitura e gustábame a escrita. E entón, pois, bueno, eu ia escrevendo e unha actividade que nunca abandonei. E despois, naquele momento, tive aquela oportunidade de publicar aquel libro, copublicar aquel libro, e bueno, eu naquele momento non sei que quería dicer naquele momento, pois non sei o que quería dicer. Eu nunca me plantexo en literatura o que quero dicer, eu escribo e punto, e acabou. E, por suposto, non sei a que quero dicer. É verdade que todos os escritores escreven para alguén. Buscan ter como mínimo un lector. Como mínimo un lector. Porque se non hai un lector non existe escrita. Pero non sei ni a quen o que quería dicer naqueles momentos. E hai moitas preocupacións personais. Ben, aparte de Amor e Desamor, sigo publicando máis cousas a nivel individual, disperso, non? En revistas e demais, porque eu publiquei un libro individual e todo iso. Pero, por que outra vez un libro colectivo? Pois a mesma situación, é dicir, unha casualidade. É dicir, novamente, un grupo de xente que nos coñecíamos, que coincidíamos en moitos aspectos, literarios, vitais, políticos, etc., e que surxiu a posibilidade de publicarnos un libro colectivo. E entón foi esa a única razón, que non había ninguna intencionalidade literaria específica de conxunto, porque de feito o grupo non funciona como tal grupo, ainda que logo foi interpretado como o grupo de Amor e Desamor, o grupo da Coruña, expresións dese estilo, pero non era un grupo no sentido de xeracional, que se entende por unha xeración poética. Entón, esa é a razón de por que outra vez un libro colectivo. Novamente, son casualidades, son acasos que aparecen aí, e entón, hai oportunidade, e entón publicamos, e despois o libro acaba tendo unha trascendencia que non se esperaba que tivese esa trascendencia. Pois era o que che comentaba antes, a relación que tiñamos era máis ou menos, non era a mesma relación de todos con todos, pero por unha vía ou por outra tiñamos unha relación de amizade. Nada, non hai relación. Intentouse ver relación, a única relación que existía era que no seu conxunto, en un determinado momento, por exemplo, na época de Alén, ou época tamén que se publica, que abarca o grupo Cravo Fondo, na época despois da Rompente, etc., hai como unha necesidade colectiva de renovar o discurso poético galego. Iso é a relación que existe, pero non chega a haber unha relación de grupo, de grupos con outros. E o mesmo con Amor e Desamor, que non coincide con outros grupos, con outros grupos do seu momento. Non había intencionalidade de carácter político, de carácter lingüístico, para nin naquele grupo primeiros, nin no de Amor e Desamor. Non hai ese intuito político, temos posicións políticas, en moitos casos coincidentes, nos diferentes membros do grupo, máis ou menos coincidentes. Pero, bueno, esa coincidencia política vese noutros aspectos, non propiamente no carácter poético ou así, aí non é un grupo heteroxéneo, tanto Alén como de Amor e Desamor, o que caracteriza é a heteroxeneidade. Somos moi diferentes cada un de nós, e, por lo tanto, os resultados poéticos tamén son moi diferentes.
Ben, o ano pasado, efectivamente, cumpriuse 25 anos, como sabes, publicase o que teóricamente aparece como unha terceira edición da Amor e Desamor, que non é unha terceira edición da Amor e Desamor, é unha edición que con nome da Amor e Desamor publican algúns membros do grupo, porque nesa terceira edición, aparte de Los Pereiro, que morreron, evidentemente, non aparece nin Pilar Pallarés nin a Perzueu. Por tanto, é un grupo dos que formábamos parte da Amor e Desamor que realizan un recital e fan unha publicación. O recoñecemento do público, eu creo que o recoñecemento que se dá é, sobre todo, recuperar un momento especial de renovación poética que coincide co tema da Amor e Desamor, con eses anos da Amor e Desamor. Moito máis pensando no que fixeron despois cada un, ou simultaneamente cada un dos integrantes dese grupo, do que significou propiamente o grupo. É importante ver o que significou a poesía de Luis Pereiro, o importante ver o que significou a poesía de Pilar Pallarés, ou o que significou a poesía de Miguel Ángel Ferrán Bello, ou a de Lino Brase, ou a de Miguel Mato, pero non o grupo. Entón, aí, digamos que se misturan as valoracións que se fan. Globalmente son valoracións do grupo de Amor e Desamor, pero se pensamos ben, o que se fan son valoracións individualizadas dos integrantes do grupo, máis que do grupo en sí. E entón, efectivamente, o que hai aí hai voces poéticas enormemente interesantes, creo que con unha proxección no panorama literario, no panorama poético galego, moi interesante. Sí, aquí en Coruña conhecemos todos, non? Podemos comprender, e, por lo tanto, é fácil verse e é fácil encontrarse en actos culturais, en actos sociais, en actos políticos, aquí todo está moi próximo. O país é pequeno e a Coruña máis pequena ainda do país, co cal é normal manter contacto. Por tanto, manter o contacto máis ou menos, non exactamente igual con todos, porque efectivamente o nivel de relación que podo ter con uns e con outros é diferente. Pero, si, manteño un contacto con o resto dos membros dese grupo. Realmente conservo unha boa imaxe, quero dicir, eu traballei como profesor de lingua e literatura galegas no secundario, depois tamén, como indicabas agora, na escola oficial de idiomas como profesor de lingua portuguesa, e é unha etapa como outra calquera, é gratificante a veces e a veces é desesperante. É unha etapa interesante, personalmente moi interesante, e permitimu o contacto co traballo no mundo laboral, que era moi boa. Tamén é un momento moi interesante para o ensino da lingua e da literatura galega. No momento un pouco da implantación do ensino da lingua e da literatura galega no secundario, e, por lo tanto, iso tamén tiña os seus problemas, pero tamén tiña as súas perspectivas optimistas sobre ese resultado. O de portugués eu sempre tive na cabeza desde que estaba no quinto de carreira, sempre me tiña atraído moito a lingua portuguesa e a literatura portuguesa. E entón, claro, de feito, dar aulas de portugués aquí, para min era un pouco cumprir
soño que tiña desde a carreira, que non imaginaba que fosse falar de portugués. Evidentemente non había perspectivas cando fala a carreira, non había perspectivas do ensino de portugués, prácticamente ninguna, por lo tanto nin se me pasaba por a imaginación, pero bueno, despois entrei a dalas e moi ben. Ben, aquí sí que son os acasos, non? Houve un momento que explicaba que a miña biografía é unha sucesión de acasos e necesidades. Eu realmente descubrí as literaturas africanas de lingua portuguesa por puro acaso, foi unha pura casualidade descubrirlas. Pareceume que eran enormemente interesantes, entón iso fixo que entrase xa máis especificamente en algúns autores, en algúnas desas literaturas. Interesaba moitísimo todo o proceso de formación desas literaturas, de consolidación desos sistemas literarios, e entón iso me levou un pouco a traballar en Pepetela, non con ninguna intencionalidade, diríamos, académica, ni nada, porque naquele momento, o que comentaba antes, non había moitas perspectivas de que fose ensinar ese tipo de literaturas algunha vez, e entón, pois, aí é o que me levou a enveredar por esas literaturas que son moi pouco estudadas. Penso que no Estado hai moi pouca xente que traballe sobre literaturas africanas de lingua portuguesa, o sea, hai xente que traballe en literaturas africanas de expresión francesa ou de expresión inglesa, pero moi pouca xente no ámbito universitario que traballe sobre literaturas africanas de lingua portuguesa. Entón, bueno, pues está ben traballar sobre algo que outra xente non traballe, ou que pouca xente traballe. Eu non deixei de enfocar os estudos de Pepetela, é dicir, eu na miña biografía académica constantemente regreso a Pepetela, é dicir, non foi só a tese, despois deu orixe a libros sobre Pepetela, teño artigos, traballos sobre Pepetela, e agora, pois, efectivamente, tomouse a decisión de publicar na Biblioteca Arquivo Francisco Pillado unha obra, de entrar a publicar unha obra de literaturas africanas, non? Porque na serie Literatura Dramática en lingua portuguesa non tiñamos publicado ninguna obra dos Palop. Tínhamos publicado obras da literatura dramática portuguesa, da brasileira, pero non dos Palop. Entón escolleuse unha persoa de referencia, no caso de Pepetela, e unha obra tamén de referencia, que é A Revolta da Casa dos Ídolos. Unha obra que foi publicada no ano 80, non se volveu a editar, a reeditar, e Pepetela permitiu que reeditásemos agora aquí nesta facultade. E ademais unha obra que só tivo dúas representacións, unha en Mozambique, un pouco tempo de ser publicada, unha representación que nin o propio Pepetela ten conciencia desa representación, e despois unha representación, unha xira que se fixo con esa obra por Italia, e nunca máis non se volveu a representar. Non é unha obra case sen ser representada, unha obra que só tivo unha edición, e unha obra que, en fin, que ten certo interés para o estudo da dramaturxía angolana, por iso tamén a reedición desta obra. Sí, penso que hai máis relacións do que aparentemente a xente poda ver. É sorprendente ver como se van formando os diferentes sistemas e con que problemas se encontran os diferentes sistemas
literarios de carácter postcolonial, neste caso xa concreto os de lingua portuguesa, ou dos países de lingua oficial portuguesa. É sorprendente ver as similitudes que encontramos co caso galego, os problemas con que se encontran, xa non falo a nivel de lingua, que tamén, sobre todo en algúns casos, no caso da utilización das linguas crioulas, no caso de Cabo Verde ou da Guinea-Bissau ou de Santo Tomé e Príncipe, non só iso, senón tamén na propia elaboración do sistema literario. Que hai unhas proximidades extraordinarias co caso da literatura galega. Penso que un campo de comparatismo literario entre a literatura galega e estas literaturas é moi interesante e dá resultados moi curiosos. Por iso, ese carácter de emerxencia literaria que temos nas literaturas africanas e de emerxencia literaria que temos para o caso da literatura galega, principalmente desde finais do século XIX e os principios do século XX, pois é unha situación enormemente similar. Ben, nós temos esa relación entre a UERS e a UDC desde hai uns anos, que é moi interesante, porque polo que comentábamos antes, precisamente a literatura brasileira tamén é unha literatura emerxente e, polo tanto, todo o proceso, sobre todo nos períodos iniciais da autonomía literaria brasileira, o período do romantismo, do realismo, até o modernismo brasileiro, hai unhas similitudes moi interesantes a respecto da literatura galega. Pero non é ese o proxecto, é o proxecto de colaborar entre un ámbito lingüístico literario próximo e entón, pois, o resultado ten sido non só eses estudos galego-brasileiros, do que, como comentabas, acaba de sair o cuarto volume, saíron 2 publicados en Brasil, 2 publicados aquí, e entón, máis ou menos, se estáse a facer alternadamente, publicando alá e aquí. Estón tamén encontros que houve de profesores e estudantes galegos no Brasil e de profesores e estudantes brasileiros que venen aquí, traballar. Entón, hai esa relación universitaria que é moi interesante, tanto para a UERS como para a UDC. A situación xa non é ben ese. Eu aparteime, fui un dos fundadores da Asociación Galega da Lingua, tive unha actividade e unha presenza, creo que importante nesa asociación, tuve unha presenza importante tamén na revista da asociación, a revista Galia, os primeiros números da revista Galia, pero nun tempo esta parte fui apartando, digamos, desa relación institucional, caso de Galega da Lingua. Iso por un lado. Existe o problema do reintegracionismo, é dicir, o reintegracionismo eu penso que a lingua galega está nunha situación sobre a que eu son profundamente negativo, é dicir, eu teño unha visión moi pesimista da situación lingüística. Estamos nun país que, igual que destroe a súa paisaxe, destroe a súa lingua e non importa absolutamente para nada destruíla. E entón, nesa situación, eu non sei cal vai ser o futuro desta lingua e o futuro deste país, que depende en boa medida tamén de que saiba manter e que saiba guardar esas señas de identidade, entre elas a lingua. Isto lévanos tamén á situación do reintegracionismo como solución lingüística. Eu defendín sempre, digamos, que a lingua galega, digamos, o seu proceso de estandarización necesario, sin acabar aínda ese proceso,
que debería aproximarse o máis posible ao modelo portugués, reintegrarse na medida do posible, non ten por que ser, pero non ten por ser unha reintegración ao 100%, pues, en fin, eso xa é máis discutible. Pero creo que tamén que neste momento eu considero dos derrotados da situación do reintegracionismo. É dicir, durante bastantes anos mantivos unha tensión grande a nivel lingüístico e a nivel cultural entre reintegracionismo sí e reintegracionismo non. Incluso situacións mesmo violentas non con violencia física, non case, como me faltou, entre reintegracionismo e non reintegracionismo. E despois, en fin, chegouse unha especie de acordo, unha especie de pax lingüística, non? Que se chegou no outro ano, que é necesaria, e eu creo que está ben que houvese esa pax lingüística, pero esa pax lingüística foi a base de recoñecer, digamos, a derrota do reintegracionismo, das posturas reintegracionistas. E eu propio asumo esa derrota na parte que me corresponde, porque, de feito, aínda que xa sei que non toda a xente concorda con isto, creo que a nivel social o reintegracionismo está un pouco en retroceso a nivel social. Houve momentos en que estaba máis forte, máis presente. O reintegracionismo en diferentes fases, no reintegracionismo tamén hai un reintegracionismo, digamos, ao 100%, despois hai porcentaxes dese reintegracionismo. E entón eu creo que a situación en este momento está moi fastidiada para a lingua en xeral e para o reintegracionismo en particular. Eu creo que é un erro a forma como se fixo a normativa de consenso, esta pax lingüística, para a lingua. Que reforza o proceso de castellanización do idioma. Non é unha solución absoluta o reintegracionismo para a defensa do idioma, non o é. A defensa do idioma dáse a nivel social, con a fala, con a escrita, con o uso do idioma. Pero é verdade que, digamos, a farda lingüística, é dicir, o estándar lingüístico, pode ou reforzar o proceso de castellanización ou pode reforzar o proceso de autonomía lingüística. E eu creo que aí que nos equivocamos, entramos por esa, digamos, é unha relación de poder, ao final, foi unha situación de poder. E entón, esta pax lingüística que chegamos, é o resultado desa relación de poder. Uns gañaron e outros perderon. E os que perderon moito. Os que gañaron, non sei se gañaron algo, pero desde logo non perderon. Pero, bueno, globalmente, quen perde é a lingua, creo. Pero xa non teño paciencia para estar metido en máis guerras. Xa fixe moita guerra co tema da lingua, co tema do reintegracionismo, e xa estou cansado. Ben, o campo político de Galicia está, como se pode ver, está feito, diríamos así, nunha expresión moi castellana, feito uns zorros, é dicir, que a situación política de Galiza é unha situación de falta de poder, unha situación de falta de idea de país, unha situación de, digamos, de entrega as peores condicións políticas e ideolóxicas que podamos encontrar. A situación do campo académico galego ten cousas boas e ten cousas malas, non demasiado boas, realmente globalmente. O campo académico galego, exceptuando, evidentemente, como ten que ser, casos individuais, poden ser moi brillantes mesmo, non é precisamente un exemplo de centralidade académica. Entón, iso é importante. E o campo literario galego, pois aquí sí ten boa saúde dentro do que cabe, e como sempre, hai cousas extraordinarias, hai cousas mediocres,
e hai cousas que mellor escacelas, no caso literario. O que pasa é que no campo literario é máis do que as obras, son tamén as relacións que se establecen dentro do propio campo literario. É un campo literario de formación, o que é sempre hasta é bon incluso, e nese campo literario as tensións que se producen no campo son moi interesantes, pero a veces son tamén moi desgastantes. Eu creo que moi pouco. Eu creo que a cultura galega, e a literatura galega en particular, toda a cultura, ten pouca autonomía a respecto do campo político, nacionalismo, autonomismo, etc. E iso é malo para unha literatura, é malo para unha cultura. Esa falta, esa confusión dos campos políticos e do campo literario, que é normal e que é habitual nos procesos de inicio da formación dos sistemas literarios. É normal ese solapamento do campo literario e do campo político. Entón, vas querer observar como os grandes intelectuais da época da xeración nos son, non sabemos se políticos metidos a escritores e escritores metidos a políticos. É dicir, Castelao é máis político que artista e escritor? Non sabemos. Risco é máis escritor que político, Otero Pedrallo o mesmo, porque todos eles son políticos e todos eles son escritores ou artistas, non? Quer dizer, que esa confusión é normal. Sin embargo, hoxe a tendencia debería ser a unha maior autonomía do campo literario, a respecto do campo político. Eu creo que esa autonomía non está, é dicir, o poder autonómico e o poder do nacionalismo, porque é un poder, non? Ao final tamén está condicionando moito a produción literaria, está condicionando moito o campo cultural, o campo literario. Eu creo que iso non é bom, pero, en fin, pero é a realidade que temos. Eu penso que, xa xo dixen antes, que a situación do galego é agónica, que é unha situación de moi pouco futuro, e desde logo se algún futuro ten un idioma non exclusivamente, pero sí moi interesante que se apoie, digamos, no que ten aí ao lado. Que ten aí ao lado, que é a lingua, que é a cultura portuguesa. Iso sería un elemento de revitalización moi importante para o idioma, moi revitalizante para a cultura, para a literatura galega. Non sei se isto se ve, que eu penso que non se ve moito, non? E iso sería unha aposta política, evidentemente, que había que facer en ese sentido, e que non é incomprensible que non exista unha política que potencie, por exemplo, desde a presenza de medios de comunicación portugueses aquí, a filmes ou televisións portuguesas aquí, porque quen ten que gañar non é tanto Portugal como nós, que temos que gañar, para gañar somos nós. E quen ten que perder esa situación somos nós, non é Portugal. É dicir, quen necesita, e non se trata de un problema de imperialismo cultural ou lingüístico, trátase dun problema de supervivencia da cultura galega, de supervivencia da literatura galega, da lingua. E iso conseguese non, digamos, pondo con portas, muros e murallas a lingua, a cultura portuguesa, que, digamos, un pouco a política oficial deste país, senón abrindo e deixando, que xa veremos o que pasa. Xa veremos o que pasa. Pero hai medo a ese que pasa. Porque ese que pasa, desde logo, sería unha aceleración do proceso de recuperación lingüística e cultural galega. E iso que non quere o poder político, evidentemente. Por iso, con todos os atrancos que está poñendo.